A cidade de Lugo ten varios motivos para ser un dos destinos turísticos galegos elixidos polo visitante. Un deles, a súa historia e outro, a súa gastronomía. Máis de 3.000 persoas vexaron este verán o pasado da cidade co tren turístico do Concello, que seguirá en funcionamento ata finais deste mes. Éxito de participación tamén. Na primeira semana da sexta edición do concurso de tapas, ata 100 se chegaron a servir o día nalgún dos 40 establecimentos hostaleiros que compiten nas modalidades de tapa creativa e tradicional. O Curruncho a Nosa Terra é un dos establecementos que participa todos os anos no concurso de tapas na modalidade tradicional. E sempre apostei un pouquiño pola tapa tradicional. En primeiro lugar, este é un local onde levamos moitos anos, somos un pouco pioneros na carne, e, me gusta a min ir ca tradición un pouco de toda a vida. Este ano presentan a banderilla ao prato feita de carne galega de vacún de calidade. Entonces, isto leva un pincho, le poñemos un pimentiño roxo, un pimentiño verde, un pouquiño de cebola e outro pinchiño. Uns minutos a brasa e a empratar. E o toque final fixe unha reducción de viño de mencía con un pouquiño de tomate triturado para darlle un pouquiño de sabor ao viño da nosa terra. Os que se presentan na modalidade creativa apostan por gardar a mellor esenza dos produtos galegos, eso sí, agudizando o enxeño. O restaurante España apostou este ano polo choco recheo con alioli na súa tinta, decorado con caviar de tomate e crocante de perexil. Una tapa esta tienes que prepararla varios días antes, ya te digo, esto no lo puedes hacer al momento, tienes que tenerlo como mínimo el día anterior. El caviar de tomate es otra cosa laboriosa porque tienes que ir bola a bola, es una cosa manual, ¿no? Digamos que es una tapa sencilla, pero al mismo tiempo laboriosa. Nesta modalidade premiarase a originalidade con bo sabor. La base es el sabor, ¿no? El sabor y después a raíz de ahí es cuando ya miramos presentación, la creatividad y todo el resto. Ata máis de 100 tapas como esta servíronse a diario durante a primeira semana do concurso. Pues viene mucha gente fuera de Lugo a probar las tapas y en el concurso de tapas. Lugo siempre fue una ciudad, yo creo que conocida y famosa por el tapeo. Y yo creo que con este concurso pues lo es todavía más. Está muy rica. Voy a acabarla, É que o cliente ten sempre a última palabra, porque do seu paladar depende que o petisco leve a máxima puntuación. O tren turístico foi outro dos atractivos que triunfou este verán en Lugo. Centos de visitantes coñeceron a cidade e a súa historia desde o interior dos vagóns transparentes deste especial convoi. Siglo XIX de la reina Isabel II, con motivo de la reinauguración de la Puerta de San Fernando. Pero, ademais do turista, o tren suscitou tamén o interese entre os propios lucenses. Es una experiencia para los turistas, me imagino que bonita, ve Lugo de otra forma, ve cosas que a lo mejor no les resultan muy turísticas, pero que son interesantes de ver, y se da a conocer un poquito más la ciudad. Foi tal o éxito acadado en esta iniciativa pioneira en Lugo que desde o Concello xa pensa en ampliar a prestación do servicio para o ano que ven. A expectativa é que o ano que ven, podamos manter este servicio, incluso empezando antes do que empezamos este ano, e agardemos que sexa igual de benvido que foi este ano, que foron moitas as persoas que se chegaran a nosa cidade. A maquinaria do convoi seguirá en funcionamento ata finais deste mes. 500 persoas foron as que se deron cita no Paseo do Rato para participar na Festa da Flor. Durante o encontro degustaronse produtos ecolóxicos procedentes dos hortos que subvenciona a Suplusa, a Sociedade Urbanística da Deputación. A iniciativa é unha das apostas da institución provincial a prol do medio ambiente cara a un desenvolvemento sostible. Nos hortos ecolóxicos que cultivan uns 250 veciños de Lugo nas beiras do río Rato e na ponte de Paradai medran desde hai 4 anos produtos ecolóxicos e plantas mediciñais. Tomates, pimientos, hai de todo. Hasta temos plantas así desas naturales, albahaca, como hai erva buena, erva de menta limón. Coles, repolos, récol, de todo. A verdad que este ano tuven de todo, leitugas, cebolas, de todo, a verdad, moi ben.
Os terreos pasaron a integrarse no Cinturón Verde de Lugo tras a iniciativa da Deputación que decidiu hai 4 anos adxudicar a xestión dos hortos á Federación de Asociacións de Veciños de Lugo. A lista de espera por parte de usuarios que aspiran a unha parcela amosa o éxito desta aposta a prol do medio ambiente e dos produtos autóctonos. Temos ahora mesmo nos terreos da Diputación Provincial do Paseo do Rato, temos 250 hortos. 200 están precisamente aquí, ubicados no Paseo do Rato, e 50 en Ponterromá. E temos ahora mesmo 80 personas nunha lista de espera. Para dedicarse á agricultura ecolóxica non importa a idade, nin carecer de coñecementos sobre o cultivo da terra. Aprendín mirando polo meu pai, aprendín enseñándome, así explicándome como se facían as cousas. Hai xente que está no sofá vendo a tele, pois eu estou sachando no horto. Si algunha preguntas por ali a outros compañeros ou aos monitores que están por ali e tal. Calquera pode ter un horto. Si se achega aos hortos calquer persoa que non teña experiencia e desexa aprender, os monitores vanlle botar unha mão. Este xoves, 500 persoas achegáronse ao Paseo do Río Rato para festexar o remate da tempada de verán e degustar o froito dos cultivos. Para dar a conocer que los productos naturales son de lo mejor, por lo menos para nosotros. Os pratos preparados cos produtos da horta gustaron a todos. E para contribuir ao cuidado do medio ambiente, todos os participantes na Festa da Flor colaboraron para deixar limpo o Paseo do Rato. O Programa Europeo Innovate da Deputación organiza un curso formativo sobre o uso do DNI electrónico co fin de facilitar o acceso á e-administración. A iniciativa pioneira en Galicia está dirixida a traballadores da administración pública, as PEMES e os cidadáns en xeral. O programa formativo dispón de 374 plazas e ten un custe cero para o participante. Os interesados poden realizar a súa inscripción ata 2 días antes do inicio do curso, que comezará o próximo 22 de setembro. Máis información na web da Deputación. O Centro de Convivencia Maruja Mallo acollerá o próximo martes a terceira edición das Xornadas de Prevención de Drogodependencia que este ano leva a cabo como tema a mediación dende o ámbito familiar. As xornadas dirixidas a pais e estudiantes contará coa participación de profesionais da área educativa, psicolóxica e familiar, entre os que destacan, entre outros, Víctor Pedreira, xefe do Servicio de Psiquiatría do Complexo Hospitalario de Pontevedra, e Carmen Avendaño, presidenta da Fundación Érguete. A Universidade Internacional Menéndez Pelayo lembrará a vindeira semana en Monforte a figura histórica de don Pedro Fernández de Castro, sétimo conde de Lemos, no 4º centenario do seu virreinato en Nápoles. O encontro contará con historiadores e profesores universitarios italianos e españoles. Ademais, haberá visitas ao Museo das Clarisas, onde se atopan obras de arte italianas de gran relevancia. Unha exposición no Museo Provincial de Lugo recolle 40 xuguetes dos anos 30, fabricados en varios lugares de Europa. Dende instrumentos musicais, miniaturas de madeira e chumbo ata aparellos de cine de época, conservados en perfectas condicións, nos lembran os xogos dos nosos avós. Estas reliquias históricas foron doadas ao centro por José Luís Basanta, un octoxenario natural de Fonsagrada que as gardou durante anos no fallado da súa casa de Vilalba. A mostra permanecerá aberta ao público ata o 25 deste mes de setembro. Ante miles de visitantes, cabalos de pura raza galega e española mostraron un ano máis as súas habilidades no terceiro Salón de Cabalos de Galicia, celebrado a pasada fin de semana no recinto feiral do Pazo de Ferias e Congresos de Lugo. Ademais das actividades lúdicas dirixidas a nenos e maiores, destacaron os concursos en diferentes modalidades. A terceira edición do certame, que contou ca colaboración da Deputación e o Concello de Lugo, deixa cifras de participación moi positivas. O número de visitantes duplicouse con respecto a anos anteriores.